La última vez que acudimos a esta Cámara, saímos diciendo que para nos esta Cámara, en vez de ser la Cámara en la que nos vemos representados, es una especie de Cámara de tortura, una Cámara especializada en infligirnos dolor. Hoxe asistimos a unha volta máis desa ceremonia de infligirnos dores innecesarias acumuladas a que xa padecemos por culpa da nosa enfermidade. Hoxe, unha vez máis, o presidente da Xunta, que leva escondéndose de nós 70 días desde que lle solicitamos, mediante carta rexistrada, unha entrevista expoñendo a nosa situación, a nosa preocupación e a nosa angustia, despois de pasar 70 días sen que nos respostase, non digo sen que nos recibise, digo sen que nos respostase, despois de que hai 15 días se ausentou desta Cámara cobardemente para non participar nun debate e da votación de unha proposición non de lei presentada por esta plataforma a través dos grupos parlamentarios da oposición, hoxe volveu a esconderse detrás do parapeto da presidenta da Cámara. Volveu a esconderse para furtar no posible o debate. E a nos eso parece-nos inadmisible. Hoxe houbo parlamentarios e parlamentarias que seguiron de espaldas a comparecencia de Feijó. Realmente, hoxe, Feijó, o que estivo foi de espaldas a este colectivo. Estivo de espaldas a máis de 40.000 galegas e galegos que padecemos a angustia de saber que padecemos unha enfermidade mortal, curable e non estamos a ser tratados. Eso foi o que fixo hoxe o señor Núñez Feijó. Eso foi o que fixo hoxe o señor presidente da Xunta. Señor presidente da Xunta, que é o responsable dunha administración sanitaria que parece máis interesada neste momento en pelearse cos doentes que en curalos. Parece que a preocupación neste momento da Xunta de Galicia é derrotar a esta plataforma. Non se dan conta de que non é a esta plataforma que teñen que derrotar. Non se dan conta de que a quen teñen que derrotar é o virus de hepatite C. Non se dan conta de que a quen teñen que derrotar é a morte, porque esa é a primeira función de calquera político en calquera sociedade, mesmo nas non democráticas, que non se presumiu de democracia despois de facer todo un alarde de falta de democracia no funcionamento institucional. Por outra parte, decir que o Partido Popular ten para nós a sorprendente virtude de mentir hasta cando desmente. Hai 15 días, aquí mesmo, nos revelábamos a composición da comisión, da subcomisión que valora os tratamentos, da subcomisión que decide, dentro deses casos que cumplen os raquíticos criterios vixentes, insisto, vixentes, porque non foron modificados, denunciamos a composición, anunciamos públicamente a composición desa comisión. A Consellería desmentiu que fose certa. Ben, teño que decir que a día de hoxe, máis da mitade dos membros desa comisión contactaron con esta plataforma, recoñecendo explícitamente a súa pertenencia mesma. Pero menten cando desmenten, hasta o punto de que hoxe o señor Núñez Centeno fixo unha intervención dicindo que presentáramos un manifesto rotundamente falso. O que se presentou o señor Núñez Centeno e o señor Miguel Santalices é exactamente a mesma proposición non de lei que foi votada nesta Cámara hai 15 días. Non era ningún manifesto, era unha proposición non de lei. Entonces non se pode mentir para desmentir. Non se pode mentir para desmentir. Xa está ben. Non basta con que non lles basta con non darnos solución. Aínda por riba intentan humillarnos. E nos non imos tolerar humillacións por parte de que nos nega o acceso á saúde. E que seban que nos van ter enfrente. Hoxe o presidente da Xunta volveu a escudarse nos médicos. Pouco menos que dixo que non nos tratan porque os médicos non queren. Bueno, pois eu vou decir de novo. Os señores Juan Turnes, Ignacio Martín Anizo, Santiago Tomé Martínez de Rituerto, a señora Ángeles Castro, o señor Francisco Suárez e o señor Luis Margusino son en este momento o parapeto da administración. Son en este momento a coartada de Núñez Feijó para negarnos o acceso aos tratamentos. E como tais, nos teñen enfrente e nos van ter enfrente. E o decimos aquí públicamente. E teñen unha solución moi fácil, que alinearse coa comunidade científica. Solamente sai unha posición da comunidade científica, que foi a expresada pola Sociedade Española para o Estudio del Hígado,
con data 19 de decembro y expresada por los expertos de la comisión convocada por el Ministerio o vendres pasado. Esa é a posición da comunidade científica. Esta xente non está defendendo os criterios da comunidade científica. E hai que decirlo públicamente. Esta xente está actuando como puros esbirros da administración. Esbirros. Ratifico a palabra. Esbirros da administración. E son o parapeto, en este momento, dunha administración sanitaria que delega o tratamento ao 90% dos afectados en este país. Muy bien. Muy bien. Para todos.